Mira, imos facer un armazón, e imoslle dar o xeito a unha nasa, imoslo poñer a andar, xa verás. Son Benigno Fernández e fago nasas. Empecé a facela foi cando a bomar e facíanme falta para traballar, non había que compralas. Para salir a nasa ben aínda botei tempo. Non se nos aprende non tiene nin dous, se andabas ao mar tampouco non estabas todo o día a ello. Non sacas un xornal a facelas, a non ser que esteas un que está por aí sin traballar e tes unha hora libre te poñes a facer unha, pero non se lle gana. Non, eu mestre non tuve, para enseñarme a facer as nasas non tuve mestre ningún. Mestre tuve para moitas cousas, houve cousas, entón todo hai que aprender, todo lle teñen que enseñar algo. Pois aí de rapaz a andar ao mar, sabía cortar a rede, cosela e tal, entón xa é un traballo que tes feito, porque o da rede é o traballo máis complicado, que é fa a nasa, cortar a rede. A maioría de mariñeiros fan as eles, mas preparan as eles, a súa maneira, cas encarnadeiros como eles queren, cada un ten o seu truco para iso. Nasa de madeira, nasa de plástico, outros fan as de ferro, hai moito tipo delas. Antes de haber esta nasa había outra artesanal, era de corres. Pero despois empezaron a vir estas, pescaban máis e eran máis fáciles de facer. Unha nasa, para empezar de cero, botas casi unha hora ou sin casi con ela. O fis da nasa non se vai perder, o que pasa é que hai pouco que andar. Non se respetan os tamaños, se non se respetan vedas, e furtivos, hostias. Entón, eso, andabas con 40 ou 50 nasas, 60, non é como hoxe que andan algúns barcos ao mellor con 500. E aquelas 500 nasas se me descollendo toda a ría. Pero que xa hai moitos anos que non vou nin bañarme á praia. Por aí non vou nin bañarme á praia de que me jubilei. E nada máis.